Hoxe estamos aquí para informar de que Ribeira vai a ser a sede do 17º encontro de embarcacións tradicionais de Galiza. E iso é algo positivo, algo que nos enche de satisfacción e, sobre todo, as miñas primeiras palabras quero que sexan de agradecemento para as tres entidades que van permitir desenvolver este encontro de embarcacións tradicionais no noso concello. En primeiro lugar, gustaríame agradecerlle a Confraría da Dorna todo o traballo que implica acoller estes encontros tradicionais no noso concello. Sabemos a implicación que está destendo non só a nivel de celebrar este encontro de embarcacións tradicionais, senón o traballo constante, inquebrantable, en favor da cultura marítima que facedes cada ano, tamén coa celebración da Festa da Dorna, porque ao final tamén facedes que Ribeira se sinta orgullosa de ser unha vila mariñeira. E tamén, evidentemente, agradecerlle a Culturmar a posibilidade de que Ribeira volva a ter ese encontro tradicional despois de 32 anos no concello que viu nacer eses encontros. Volvemos a repuncar e, por tanto, queremos que o pabillón quede moi alto e que a nosa sede recorre durante moitos anos que foi unha boa sede para os encontros tradicionais e que podades sair satisfeitos de todo o que aquí se fixo, non? Se falamos de que Ribeira acolle esa sede dos encontros de embarcacións tradicionais, creo que é algo positivo, porque Ribeira, cando falamos do noso concello, estamos falando indiscutiblemente do mar. Durante séculos o noso concello foi unha vila mariñeira, segue o sendo, tendo unha das lonxas máis importantes de descarga de peixe fresco de toda Europa, e tamén o está sendo grazas á industria da salgadura e da conserva, con todo ese traballo das mulleres que fan todas esas latas que despois consumimos no propio país, pero tamén que exportamos a todas as partes do mundo. Este encontro de embarcacións tradicionais para o concello de Ribeira non só pretende ser unha homenaxe a toda esa tradición mariñeira que temos no noso concello, senón tamén de unha oportunidade única de enseñarlle ás novas xeracións a capacidade pesqueira que temos e tamén como ao longo dos últimos séculos esas embarcacións tradicionais se foron transformando, pero tamén queremos enseñarlle esas embarcacións tradicionais, os saberes e tamén as técnicas de pesca que se usaron antigamente e que, por tanto, tamén son importantes para preservar a nosa identidade, a nosa cultura, pero tamén preservar a sustentabilidade dos nosos mares. Evidentemente, este evento tan importante terá un carácter económico, evidentemente, porque durante días o Concello de Ribeira vai acoller a miles de persoas. Xo ia facer tamén coa Festa da Dorna, pero vamos a sumar unhas cantos miles máis durante varios días, do 17 ao 20 de xullo, onde vamos a ter Ribeira completamente ateigada, e iso creo que vai a sumar sinerxías positivas, non só entre a Confraría da Dorna, Culturmar ou o Concello de Ribeira, senón tamén grazas ao tecido comercial e asociativo do noso concello. Ribeira vai ser un fervedoiro de xente. Esa xente vai a ter todo tipo de actividades, xa o comentaba antes Pepe ou Jota, que vamos a ter dende exposicións, vamos a ter tamén unha boa representación da nosa gastronomía local grazas a colaboracións tamén con outras institucións como pode ser o GALP, as confrarías, a cooperativa de armadores, etc. Queremos mostrar que Ribeira é mar, pero tamén queremos que se deguste a calidade dos nosos produtos. E por último, a cultura tamén é unha cuestión fundamental para nós. Temos que ensinarlle a todas as persoas que cheguen a Ribeira que somos unha potencia a nivel pesqueiro e a nivel mundial, e, por tanto, este encontro vai servir tamén para a educación. Como ben dicía, e falaba moi ben Pepe, temos que ter un relevo xeracional se queremos continuar con estes encontros, e, por tanto, este espazo vai ser propicio para que as novas xeracións aprendan non só cales son as embarcacións tradicionais do noso país, senón tamén educar en que o mar é un potencial que debemos preservar para futuras xeracións, que debemos seguir consumindo peixe, consumindo os nosos produtos, pero dunha maneira sustentable co noso medio mariño. E xa para rematar, gustaríame indicar que realizar estes encontros 32 anos despois de que Ribeira fose
a vila que veu nacer estas edicións, pois é un orgullo para todo un concello, e que volven a ver o noso porto e as nosas praias, pero dunha maneira diferente. Xa Ribeira mudou moito ao longo dos últimos 32 anos, os encontros tamén foron crecendo, e pretendemos ser pois, ese epicentro da cultura marítima a nivel mundial, e por tanto pois, que Ribeira sexa esa sede, pois vai ser algo tremendamente pois, positivo para o noso concello, e tamén para que as xeracións presentes e futuras vexan que en Ribeira hai un orgullo pola súa historia local, pola súa historia vinculada ao mar, pero tamén vimos poñer en valor a nosa propia identidade, e sobre todo entre o 17 e o 20 de xullo o que se vai ver é a todo un pobo unido, festexando de onde ven e sobre todo a onde quere ir. Moitísimas grazas Culturmar ou a Asociación da Dorna por facer posible este encontro.